a economía galega. Hai medidas moi positivas para Galicia en determinados sectores que ata e non é habitual despertarse nunha a súa disposición. Non sei se consideran necesario facer algún... Boa parte deste mérito histórico, deste anuncio que se irá concretando en realidades ao longo dos próximos meses, pasa porque a Xunta, a través das súas negociacións, acadase porque houve unha persona que foi capaz de levar con sensatez, con rigor, mesmo con discreción, esas negociacións para que chegaran a bo porto, e iso ten un nome. Ese nome é Alberto Núñez Feijóo, o presidente da Xunta de Galicia. Criticáronse o secretismo dese viaxe. Para uns era discreción, para outros falábase de secretismo. Evidentemente, esa discreción era necesaria para protexer 250 millóns de euros que tiñan que vir parar ás arcas das empresas galegas, dos hosteleiros galegos e aos petos de 2.500 familias de Galicia. Esa era o interés e ese era o motivo desa prudencia do presidente da Xunta. Evidentemente non se lle fixo caso á oposición, porque non sempre hai por que lle facer caso á oposición, e aquí hai un motivo onde se evidencia ese porqué e a racionalidade deses feitos. Creo que deben estar co goberno galego neste momento, deben estar cos galegos neste momento. E deberían ser igual de rápidos celebrando públicamente esta noticia como foron para criticar inxustamente a forma en que se xestou, porque evidentemente isto naceu de onte para hoxe, isto exixiu un traballo previo, con sutileza, de xeito comedido, pero con pases firmes que agora se concreta. Poucas veces un pasaxe de avión foi tan rendible para a comunidade autónoma. Quero recordarllo aos partidos da oposición que daquela tanto criticaron.